Moi boa xentiña, benvidos unha semana máis a vosa cita máis roqueira, o playlist de Canedo Rock para Badal Novas. Comezamos cos coruñeses Dark Embrace. En febreiro publicarán o seu novo disco, Dark Heavy Metal. Un traballo que les definen como un manifiesto de metal, agresivo e melódico. O seu primeiro single e videoclip foi a canción que dá título ao disco. Sen dúbida, unha gran carta de presentación deste novo traballo.
4 anos despois do seu último lanzamento, a desbandada volve para presentarnos o seu novo single. Os cataláns regresan aos seus orixes musicais cun rock urbano que nos fala de como entre presas olvidamos o realmente importante da vida. Chegarán máis cancións, pero mentras disfrutemos desta, La luna sigue sola. Os suizos de Forty Thieves acaban de publicar o seu novo traballo, The White Album. Rock e metal alternativo, agresivo, con forza, pero sempre cunha melodía pegadiza. Deixa que estes ladróns te roben o corazón con Lunatic.
O trío galego Señor Salvaje están preparando o seu novo disco. Un traballo que seguro virá cheo de hard rock, rock setenteiro, pero cun son do século XXI e unha mistura de influencias de outros estilos. O seu último adianto foi o claustrofóbico videoclip de Corre. Os cataláns Morphium pasaron o ano pasado de concerto en concerto, de festival en festival, presentando o seu último disco, The Fall. Metal de calidade, cun son totalmente internacional, fai deles unha das bandas punteiras do noso país. En novembro publicaron un vídeo con imaxes gravadas de moitos deses concertos, co que pechar un ano tan intenso da banda. En Soul Season foi a canción elexida para este vídeo.
Recordade que na nosa canle de YouTube podedes encontrar este programa cos enlaces a cada videoclip e os sitios das bandas. Ademais de moito máis contido. Vémonos, que non nos falte a música.